Este luns rematou o prazo para negociar o ERE de extinción de Industrias González, que supón o despedimento de 57 traballadores, 2/3 da súa plantilla. O peche desta edición, os responsables da firma ofrecían 828.000 euros para facer fronte aos despedimentos, unha cantidade que non aceptan nin traballadores nin sindicatos porque a consideran insuficiente. Lembran que hai empregados que levan décadas na fábrica que non teñen por que perder os seus dereitos, pero por moita oferta que lle presenten, os sindicatos temen que non haxa garantías de cobro. O problema que se está debatindo é que, aínda por encima de querer botarnos barato, non nos dá garantía, nos supedita o acordo a que a empresa teña convenio cos acreedores e coa banca. E entonces, claro, e nos dá de plazo 31 de xulio. Que ocorre se non hai convenio entre os acreedores e a banca? Pois que non cobramos. E entón, claro, os traballadores, ao final, non solamente Industrias González, cando hai algún problema, nunca culpabilicen a empresa, culpabilicen a quen asignou e aos representantes. Dicir, que sodes un